Eu creo que a campaña vai ben Temos que partir de que somos un partido recién nacido Neonato fai uns meses que ao final temos tantas listas como algúns partidos a nivel nacional, salcando os dos máis grandes, que son Partido Popular e Partido Socialista. Entón, un partido que nace, eh, como dixen antes, fai tres meses, ter en estes momentos eh, cinco candidaturas eh, con posibilidades de representación en todas elas, pois pues eu creo que é para felicitarse. Visto o traballo dos candidatos en cada un dos concellos os que nos presentamos, pois pues é para estar moi orgullosos de xente que está sin ataduras, que non ten que podía estar tranquilamente en su casa, pero que decidió apostar por un partido. que non ten relación con nadie, que non ten dependencia de nadie e que vai actuar en cada un dos concellos en función dos intereses dos veciños, non de outros intereses espurios, de partidos, de personalismos, etc., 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 etc como eu mismo vivín e como están a vivir outros. Se si cuadra a opinión pública, perdémola, porque con oito millóns de euros de publicidade ao ano cómpranse moitas voluntades nesta provincia, pero suplusa é que entén a autorización da xunta e as autorizacións todas para abrir tres residencias que son pol trabada que está aberta ilegalmente con serio riesgo e riesgo para as persoas que están ali incluso está denunciado como usted dixo moi ben tanto no xudgado como na propia xunta está aberta sin autorización de ningún tipo de feito a xunta electoral querían facer ali tamén un acto de campaña eh, e impediu facelo pero eh, o problema non é ese eu todavía non entendo eu salín presente suplusa su plusa cos votos de todos e a extensión do bloque o sea, casi por unanimidade Eu conseguín o objetivo que era a suplusa, que era ter os pías as autorizacións da Diputación, da Xunta de Galicia para que a Diputación, que ao final suplusa a Diputación, resulta que nos temos tamén recorrido, e na que non se lle deu publicidade, podedelo dar vosotros, eh, a subrogación de tres persoas Desas que estaban contratadas por suplusa Vosotros recordades Cando a CIGA levaba os traballadores De 2015, vamos a distinguir 2015 e 2019 uh -huh. eh, Ali os levaba a suplusa, despues a diputación E andaba con eles Desde que Entrou en xogo a residencia de Ribadeo O bloque e a CIGA desapareceron E a residencia de Ribadeo Non ten ningún problema, nin con suplusa Nin coa diputación E do Concello de Ribadeo pode facer con ela O que considere eh, reglamentariamente e administrativamente correcto. As outras non. Bueno, pois esos traballadores non solo non os contrataron, solo tres, podemos decir, conocidos de, hijos de, eh, porque hai unha denuncia no xudgado por esa sorrogación, uh -huh. E o resto dixen os tirados na calle. E maiores volven facer a mesma xugada que fixeron en 2015. Sacar outra convocatoria engañando, manipulando a xente, porque eu a verdad estou alicinado e non sei como acabará todo este conflito xudicial que hai esto é unha exclusiva, eh? o plan único parte dun hijo putativo que é Manolo Martínez se si non ese hijo putativo o plan único nunca hubiera existido porque, repito, non había voluntad no Partido Socialista, eu estaba daquela formando parte de facer ningún plan único se si o Partido Bo Socialista co bloque tuvera 13 votos, non hubiera habido part... plan único se si o Partido Popular tuvera a maioría, non hubiera habido plan único, eu nunca me apuntei nin a maternidade, nin a paternidade, pero a génesis, sin Manolo Martínez era imposible si Manolo Martínez, como Manolo Manolo Martínez quixera ser diputado houbera xugado noutros, noutro equipo que ocio estuvo eh? e da que probablemente ahora hasta se neguin. O sea, a opción de Manolo Martínez non era volver a ser diputado provincial, inda que a xugada sí co, co intenta, ¿no? Por que? Porque Manolo Martínez intentou, unha vez que pasou o que pasou, e que todos sabemos, ¿no? Que usaba a rotura co Partido Socialista, porque, como dice esta cantante mexicana, me engañaron tres veces, Paquita, non sei, sé, Paquita Rico, algo que dice eso, Pois pues, eh, eu tomei unha decisión que era aguantar catarános na Diputación, co Conseguín, e presentar más eleccións con un partido independiente. Traballo o seu esforzo que, deslogo, con un partido minoritario, sin recursos, é moi complicado. Pero están salindo, creo, que as cousas ben, e porque non vamos a soñar hasta o día 26. Nos eh, calculamos ou calculan algúns especialistas eh, en eleccións que podemos andar por os 3.000 votos eh, sin lugo. Co cual, se si a candidatura de Lugo, os ciudadanos nos apoyan, eh, rondamos os 2000 mil e pico de votos e superamos o 5%, que é outra barrera difícil, pois pode estar incluso un diputado de Galicia sempre na diputación. Vamos, Galicia sempre nace, eh, vou bueno, decir, na diputación provincial de Lugo. O sea, de as maniobras, da falta de palabra, das mentiras reiteradas do grupo social a revista, en este momento se chaman sanchistas, pois nace esta opción política que o primeiro que decidimos era que era sin ataduras, sin ter nada que defender de ningún partido. Nos vamos a defender os cidadáns e os intereses dos cidadáns, independentemente de onde goberne. Se si é Sarria, o partido en Sarria decidirá que fai en cada un dos momentos que haxa que debatir, acordar, eh, e tomar decisións, o mismo Meira ou en Lugo, o sea, son partidos independientes. Imagino que habrá un elemento de coordinación, pero en ningún momento se vai a condicionar desde o partido a ningún concejal ni a ningún candidato, o sea, sin ataduras e sin compromisos por nadie.